A subdelegada do Goberno en Pontevedra, Ana Ortiz, copresidiu esta mañá xunto a alcaldesa de Cambados, Fátima Abal, a Xunta Local de Seguridade do municipio. A mesma asistiron representantes municipais de Garda Civil, Policía Autonómica e Policía Local. Na reunión tratouse a situación actual en materia de seguridade en Cambados e as previsións de cara a este verán, especialmente coa celebración da Festa do Albariño que este ano cumpre a súa 65 edición. A subdelegada asegurou que o dispositivo de seguridade estará á altura dun evento deste tipo. Es una fiesta que está muy rodada, el Concello nos ha presentado un plan para ya tienen todo el desarrollo de la celebración muy estudiado y yo creo que va a salir todo fantásticamente bien. A alcaldesa de Cambados destacou que este ano o plan faise con máis antelación da habitual para ter garantidos todos os puntos que inclúe. A Festa do Albariño cumple a súa 65 edición e, además, polo motivo de que somos Cambados Cidade Europea do Viño, pois temos a previsión de que vai vir a visitarnos moitísima máis xente da que veu incluso o ano pasado, non? Que tivemos pois ao redor de 200.000 persoas. Entonces entendíamos que o plan de seguridade deste ano debía de ser un plan moito máis completo e que se debía facer con moitísima máis previsión. As novidades esenciais deste ano están relacionadas con que por primeira vez contarase cun nivel de alerta 4 debido á alerta xihadista. Este ano, debido a esa alerta a nivel 4, pois ten algunhas cousas novas que se van a incorporar á Festa do Albariño, como poden ser as barreiras de formigón, non? Esas que se colocan de formigón armado para evitar o tráfico pesado, as New Jersey, que se van a colocar en diferentes puntos de Cambados, e despois o resto do plan de seguridade vai un pouco na mesma liña, non? Reforzos de Garda Civil, Policía, Portuaria, Autonómica, etc. Ademais de asentes que virán en comisión de servicios, o igual que o ano pasado, non? De diferentes concellos. Este ano solicitouse colaboración ao Concello de Vigo, de Porriño, de Tui e de Nigrán. En total, Cambados aportará a este plan de seguridade un inspector, un oficial, 11 axentes e 12 auxiliares. E doutros concellos solicitaron 7 axentes da Policía Local de Vigo, 2 da Policía Local de Nigrán, 2 de Porriño e 1 de Tui. Ademais, Protección Civil de Pontevedra, Ribadumia e Cambados e efectivos da Garda Civil. En canto ao persoal sanitario, este ano engádense 3 sanitarios, 2 enfermeiras e un celador a ese hospital de campaña que se monta habitualmente por estas festas.